decir algo bueno, estamos vacunando a un ritmo bueno, hoy hemos empezado a vacunar a los profesionales sanitarios, pero como sabéis, vacunamos esto en la calle, tiene poco efecto de momento. Entonces, bueno, pues nosotros, y bueno, esto mal de muchos, realmente está hacia finales de enero de una situación parecida a la que tenemos ahora, o quizás la primera, digamos, por dos nos da una idea. Estamos en 10.000 casos activos, que, bueno, 9.500 no para de crecer, ¿no? Entonces, concluyendo, nosotros ahora estamos en 312 incidencia acumulada. Desde luego, si no hacemos nada, pues la situación se nos va. Nos preocupa especialmente, y Ferrol también está mal, Coruña, Santiago y Ourense, es decir, perdón, Coruña, Santiago, Ourense y Ferrol. Si no hacemos nada, estaremos a finales de enero en una situación exactamente igual que la demás. Si os parece, la reunión podía empezar por el origen del... Sí, no. Completamente de acuerdo. Vale. Y disculpas, non sabíamos, pero... Bueno, acabamos de manter unha reunión cos representantes da hostelería de toda Galicia, continuación das que viñemos mantendo nestes últimos meses, dende que a Xunta de Galicia se comprometeu, así o veu facendo o está facendo actualmente a axudalles nesta difícil situación e nos persuicios económicos moi evidentes que as medidas derivadas da pandemia están obligando a adoptar con peches de hostelería e con peches perimetrais que afectan directamente os seus negocios. E, polo tanto, hai 2 meses acordamos con eles as medidas que iba a arbitrar a Xunta de Galicia. Nos comprometimos tamén a que fora unha tramitación sinxela e, sobre todo, moi rápida para permitir pagos de cantidades que necesitaban urgentemente e, a día de hoxe, constatamos con eles que das máis de 30.000 axudas que xa están pagadas en xeral a todos os autónomos e micropymes, máis da metade corresponden ao sector da hostelería e que máis do 80% das solicitudes xa están tamén atendidas e, polo tanto, están ingresados os cartos nas contas e a disposición de todas estas persoas, todos estes hosteleiros. Por lo tanto, este era o primeiro compromiso que hoxe constatamos e foi recoñecido por todos eles e agradecido tamén. E, a partir de agora, pois, toca seguir mirando adiante na situación difícil na que nos seguimos atopando e coas restriccións que, por indicación do Comité Clínico, están adoptadas. Isto supón que, de acordo co compromiso adoptado con eles no seu día, hai que seguir axudándoles mentre sexa necesario e aí vai estar a Xunta de Galicia. Falamos das novas axudas que hai que arbitrar e falamos tamén, isto dixemos dende o principio, da necesidade de que se impliquen o resto das administracións. Sempre dixemos que o esforzo da Xunta de Galicia creo que está sendo moi importante, está sendo demostrarle tamén a axilidade agora de poñer os cartos a disposición dos hosteleiros, pero é necesario que outras administracións tamén se impliquen. A pandemia non entende de cores políticas, os persuicios económicos que están sufrindo estes profesionais necesitan a axuda de todo o mundo e, polo tanto, o que falamos hoxe aquí, e foi ademais unha proposta aos propios hosteleiros, é que todas as administracións nos juntemos e fagamos o que chamamos un plan de cooperación para que todas as cantidades que poidan aportar todas as administracións teñan unha tramitación sinxela, como se está facendo en Valencia, por outra parte, onde o Goberno autonómico e a Generalitat Valenciana, as 3 diputacións e os concellos desa comunidade autónoma se xuntaron para simplificar a tramitación, aunar esforzos e que, polo tanto, multiplicar os resultados. O que nos pediron os profesionales de hostelería de Galicia é que se adopte un modelo similar, e, de logo, a Xunta de Galicia está absolutamente de acordo en que este sería un camiño aceitado. O esforzo ata agora se veu facendo en solitario dende a Xunta de Galicia e creemos, agora que os efectos da pandemia se prolongan, que é necesario que xuntemos os esforzos nese plan conxunto que nos solicitan os profesionais e que a Xunta de Galicia, dende logo, apoia dende o principio, ofrecendo, ademais, a capacidade que temos de tramitar estas axudas e pagalas rapidamente, por lo tanto, nos poderíamos encargar desa tramitación e ofrecendo, dende logo, o noso esforzo, que vai ser igual, a Xunta de Galicia se vai implicar exactamente igual, asa ou non o acordo das outras administracións, pero creemos que non sería entendible que nestes momentos non fagamos un esforzo conxunto e que os concellos galegos e as diputacións non atendan a petición que lle están facendo os propios profesionais.
Bueno, tengo una valoración muy positiva de esta primera reunión en el que era necesario un plan de ayudas, este nuevo plan de rescate que iniciamos hoy. Necesario, el otro está acabando de pagarse, con lo cual vamos a ver cómo gestionamos este nuevo programa. Las ayudas van a ser similares y creemos que es necesario que este plan se ponga en marcha con la misma celeridad que se puso el anterior y, en principio, es un plan de rescate bueno para el sector. Sí, el eje principal surge de una medida que ayer presentó la Comunidad de Valencia, un plan de rescate conjunto entre el Ayuntamiento, Diputación y la propia Junta. Esta mañana ya se presentó en el Ayuntamiento de La Coruña, se lo presenté al Ayuntamiento y a la Diputación. Están de acuerdo, con lo cual ahora vamos a intentar extrapolarlo al resto de ayuntamientos y diputaciones de Galicia para poder hacer este plan conjunto, este plan de rescate, que sea mucho más fácil de llegar a los hosteleros el dinero que es tan necesario para poder seguir viviendo. Bueno, pues una reunión muy interesante. En la provincia de Pontevedra hemos tenido los datos donde hemos podido observar cuál ha sido el resultado, sobre todo de las ayudas por parte de la Xunta en cuanto al sector, donde prácticamente el 51% de la provincia de Pontevedra, de la hostelería de la provincia de Pontevedra, ha podido optar a algún tipo de ayuda, mayor o menor grado, pero algún tipo de ayuda por parte de la Xunta. Es de agradecer la transparencia y la rapidez con la que se está ejecutando. Es verdad que los tiempos que vienen, y es un poco parte del motivo de la reunión también, estamos viendo que los contagios están aumentando y que es muy posible que sea necesario tomar medidas complicadas para el sector y, evidentemente, es importante saber qué tipo de ayudas puede percibir el sector, un sector que, por otro lado, va a ser de los que van a estar obligatoriamente cerrados en algún momento y que esperemos que no sean los contagios los que sigan subiendo y que podamos seguir trabajando, ¿no? Que es un poco lo que desea el sector. En ese aspecto, la Xunta muy colaborativa en este caso, y también creemos que el camino a seguir es el que ha abierto desde el día de ayer la Comunidad Autónoma de Valencia, y esa es la ruta que queremos seguir, ¿no? Creemos que lo más importante para nosotros es un rescate de verdad, con fondos de verdad, y que hay pequeñas ayudas, pero las administraciones juntas pueden hacer mucho más de lo que están haciendo, y creemos que este es un ejemplo de reunión en la que podemos seguir colaborando entre todos para de alguna manera poder sobrellevar lo que es un problema tan grave como el problema, no solo la parte de la salud, sino la parte económica de un sector como es el de turismo y la hostelería, ¿no? Valoracións positivas, desde logo seguimos traballando, que é o que vimos de facer nesta xuntanza, xa é a cuarta ca Xunta de Galicia, cas tres consellerías, Consellería de Sanidade, Consellería de Traballo e a vicepresidenta primeira, que é a Consellería de Turismo. Destacar tamén que xa o 69% das solicitudes que se fixeron nas axudas por parte da Xunta foron aboadas, 25 millóns de euros hacia o sector, e desde logo o que vamos a propoñer é ese modelo Valencia, unha búsqueda de sinerxias entre o resto das administracións con cantidades de o 50% a Xunta de Galicia, o 30% ás diputacións e o 20% por parte dos concellos. É hora de que as administracións de unha vez por todas se unan para axudar a un sector, porque senón, desde logo, cando isto empece a levantar, o sector estará morto. Sin esas axudas, desde logo, non podemos sobrevivir. Bueno, unha valoración, sempre todas estas reunións que vimos tendo semanalmente, tanto co vicepresidente Rueda, co conselleiro de Sanidade, como ca conselleira de Traballo, pois é interesantísima, primeiro porque conxuntamos ideas tanto da parte empresarial como da parte administrativa, en este caso da Administración Autonómica. Vemos agora de deixar claro que as axudas van a seguir, a hostelería vai seguir tendo axudas mentras, tanto en canto continúe esta pandemia, e por outra banda, nosotros mesmos faremos chegar tamén ao resto de administracións, tanto administracións provinciais, administracións locais, que necesitamos axuda. É unha axuda conxunta. Agora mesmo a Consellería de Valencia sacou unhas axudas consistentes en unha colaboración entre as tres administracións, a Comunidade Autónoma,
Diputación e Concellos, e este é o exemplo que queremos seguir. Polo tanto, vamos a seguir traballando en isto e tendo por seguro que as axudas da Xunta de Galicia van a continuar para a hostelería de Galicia. Isto é importante porque nos saca desa amenaza que temos últimamente de falta de liquidez que se está convertindo obviamente en unha insatisfacción non somente dos empresarios, sino das propias familias e dos traballadores, porque a situación verdadeiramente é caótica económicamente, sanitariamente tamén, pero isto é unha consecuencia económica que nos está traendo esta pandemia.